pois, porque terceiro quixeron cambiar un pouco a canción. A ver se xa Olga, que le xa de que canción estamos falando. Primeiro falaba de que as nenas bonitas hainas en Ourense. E decía, no, as nenas bonitas hainas aquí na Andrade. Pero non decía, pero claro, e os nenos, porque hai que reivindicar, non só as nenas son bonitas, tamén os nenos. Entón cambiamos un pouco a letra. Como é unha canción popular, nos dá o permiso para cambiar todo eso. Entón, esa segunda estrofa que vamos a cantar cos nenos, que tamén hai uns bonitos na Andrade, non? Non é Ourense ni nada, verdad? Porque vamos a cantar esa toda. Sí, xa sabedes que canción